13 países europeos proponen crear un pasaporte COVID para toda la Unión Europea. Explico esto en 7 claves en menos de un minuto. 1. O pasaporte non serviría só para persoas vacinadas, senón tamén para viaxeros con anticorpos ou que fixese unha PCR ou unha proba de antíxenos negativa, recentemente. 2. Sería gratuito. 3. En dous formatos, papel e digital. 4. Estaría en dous idiomas, no do Estado membro e en inglés. 5. Levaría un QR coa información clave e unha firma digital para verificar a autenticidade. 6. Os datos persoais non se almacenarían nunha base de datos europea, só os países membros. 7. É temporal, deixará de ser efectivo en canto a OMS decrete a fin da pandemia. O allá se xa pronto. Só falta que o acepten as autoridades europeas e contan con que empece a funcionar en xullo.